As xornadas para gozar dos caldos da Ribeira Sacra e da gastronomía, Marida Maio, volveron ao centro do viño de Monforte. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, estivo na inauguración deste encontro gratuito, aberto á cidadanía, que organiza a Asociación Provincial de Empresarios de Hostalería e Turismo de Lugo. A Deputación apoia a iniciativa enogastroturística o abeiro da colaboración que mantén coa Apple, entidade a que achega 40.000 euros para o desenvolvemento de actividades formativas e de impulso ao sector hostaleiro da provincia. Unha experiencia que, segundo destacou Pablo Rivera, conecta territorio, produto e persoas dentro do modelo de turismo sostible baseado na emoción, na autenticidade e na calidade que impulsa a Deputación. Marida Maio continuará os xoves 22 e 29 coa participación de adegueiros, restauradores, profesionais do turismo, produtores e artesáns da zona.